O mes de setembro deixou na provincia unha ocupación media do 63,8%. Por comarcas, na do Salnés registrouse un 62,5% e na de Pontevedra un 67,6%. Na propia cidade do Lérez conseguiuse superar incluso o 75%. Uns datos que valorou así esta mañá a presidenta da Deputación. Este dato sorprende, sobre todo porque setembro foi un mes de bastante choiva e de non moi bo tempo, sin embargo, pois esta é unha media moi relevante que está a decir que seguimos a ser un turismo de referencia en Galicia dende logo, que é a provincia onde máis crece, como se mesmo aparece nos medios de comunicación, pero tamén que seguimos tendo un enorme atractivo a nivel do Estado e cada vez máis tamén a nivel internacional. Por sectores, no turismo rural a ocupación media foi do 40%, nos albergues do 66,2% e nas vivendas turísticas do 77,25%. Este último dato chegou a ser do 82% na primeira quincena de setembro. Na parte económica, a presidenta da Deputación asegurou esta mañá que cada ano se melloran os resultados. Teñen aumentado os precios, polo tanto, que está habendo moito máis resultados económicos para a provincia e que eso que permite que tamén o sector privado poida facer inversións de futuro porque teñen máis recursos, non? Por lo tanto, nós estamos tendo non só máis número de visitantes, máis número de pernotacións, mellores precios, sino ademais un turismo de moita máis calidade, que é tan importante e sostible. Carmela Silva tamén quiso destacar o incremento de persoas procedentes do estranxeiro, unha cifra que en setembro representou o 20% do total. En canto aos motivos principais polos que nos visitan, seguen a destacar a cultura, o ocio e a natureza.